Bo día a todas Bo día, presidenta Bueno, estamos hoxe de lujo eh? Porque estamos estrenando a mesa Estamos estrenando o decorado de atrás E antes de empezar, presi, permíteme que felicite As mulleres que eh, diseñaron a mesa E que fixaron a mesa que estaba tan estresada esta mañana Que foron Roberto e Porto Que non sei onde están escondidos por aí Bueno, nada, Darvos a benvida a Escola de, de, de Formación María Viñales, como ben sabedes, non vos repito, a única escola de Galicia, a única escola de formación e igualdade de Galicia. E que esa, esas eh, actos, esas cousas que facemos as mulleres, da que nos sentimos moi orgullosas, e que levamos 4 anos, este é o cuarto ano, e que máis de mil mulleres pasaron por aquí tratando moitos múltiples temas que nos afectan a todas e que esperamos seguir continuando moitos anos máis é unha xornada na que vamos estar todo o día darvos as gracias por o esforzo que estáis facendo aquí porque sin vos non teria razón de ser esta escola agradecerlle a presidenta que creera no primeiro momento non podía ser de outra maneira eh, nesta, nesta escola e que a través da formación do traballo contigo de cada día e sin baixar a guardia porque xa vedos que está pasando non podemos baixar a guardia temos que seguir loitando vou a ser absolutamente breve e dou paso á presidenta porque os tempos son moi xustados e eh, hai moito que escoitar moito que aprender e moito que facer moitísimas gracias e feliz xornada Bueno, días a todas e tamén hai algún todo que tamén moi bo día eu quería comenzar dicindo que hoxe nos levantamos con dous casos máis de asesinatos de mulleres o cal é dramático e a min xa faltan as palabras para mostrar a miña indignación 15 mulleres no que vai de ano máis mulleres asasinadas que semanas do 2019. Esa está ben, estamos fartas. Eh, quería comenzar así, porque me parece que hai que poñerlle palabras a esta situación, a esta lacra terrible, a este dolor eh, humano e social que significan os asesinatos de mulleres. Pero tamén quería comenzar nesta inauguración, que vai a ser tamén moi breve, recordando que hoxe, hoxe, 3 de abril, cúmprense 40 anos das primeiras eleccións municipais democráticas. E hoxe que celebramos esta xornada de muller e poder e imos abordar a situación das mulleres en diferentes ámbitos da sociedade, Quero pararme un intre nesta data, no 3 de abril de fai 40 anos. Naquela data, 103 mulleres pioneiras, loitadoras, converteronse en alcaldesas. As primeiras alcaldesas elexidas tra a recuperación da democracia en España. Todas elas abriron o camiño para que moitas seguiramos os seus pasos e apostásemos por ocupar espacios públicos, por encabezar e liderar corporacións locais. Non todas elas eran feministas, nin todas elas tiñan un compromiso coa igualdade, pero certamente foron mulleres que deron un paso cara adiante para liderar o poder político que é, o poder máis transformador que existe na sociedade e que permitiu que se visibilizara a mulleres. Estas 103 mulleres soamente representaban o 1,2% dos cargos electos nas primeiras eleccións democráticas municipais, o 1,2%. O 1,2% Gobernaron ademais principalmente en concellos con poboación inferior aos 5.000 habitantes. A única alcaldesa de Concello Grande foi a de Mollet del Vallés, en Barcelona, que tiña unha poboación de 32.000 habitantes. Destas 103 mulleres pioneiras en ocupar espacios de poder no ámbito público, como alcaldesas, houbo tamén pioneiras galegas, seis, somente seis, que gobernaron tamén en concellos pequenos, entre 2.000 e 10.000 habitantes. A porcentaxe maioritaria de alcaldesas pertencía a UCD, a Agrupación de Electores e o Partido Socialista Obrero Español. Elas marcaron o camiño de liderar, ademais, a política local, a de proximidade, a máis cercana. E hoxe que estamos aquí reivindicando novas formas de liderado e a necesidade de distribución igualitaria do poder, quería comenzar esta intervención sobre mulleres, espacio público e o desempeño de poder, que logo será donde me centrarei máis en outros ámbitos tamén do poder político e do poder público, pero quería comenzar esta inauguración recordando aquel 3 de abril que nos sitúa ¿no? nun espacio, nun tempo, en a pouca representatividade política que naquela data, que naquela data tiñamos as mulleres. E tamén, eh, ao longo, ao longo de esta desta xornada, se vai a falar de moitas cuestións que teñen que ver coa situación que teñen as mulleres en diferentes eidos. Eu quería recordar que eh, no xornalismo as graduadas o 62% son mulleres, o sea, unha aplastante maioría das persoas que estudian periodismo, comunicación son mulleres, por certo, tamén son as que teñen as mellores notas as que teñen o mellor currículum. Eso sí, nos postos de dirección dos medios de comunicación, o 73% son homes. No ámbito da cultura, eh, de 477 espectáculos que emiten 4 teatros que estudiamos, somente o 18% eran autoras, o 22% directoras e o 6% directoras musicais. Todo o resto eran homens. Sustiza, As suizas, as persoas que se presentan a unha oposición tan complicada como esta, son o 64,44% mulleres. Masistradas, o 59,69%. Pero no Tribunal Supremo, por dar unha data que poderíamos dar moitas máis, o representamos 11,63%. Ten gracia a cousa. Por non decir que ten drama a cousa. Deporte, en 2017... 66% de deportistas de alto nivel eran homes. Por lo tanto, tamén aí temos unha seria dificultade para chegar a ser deportistas de alto nivel. Eso sí, cando chegamos, E as que chegan son as que teñen os maiores éxitos deportivos O podemos ver nas Olimpiadas Incluso nos campeonatos de fútbol europeo As mulleres, no caso de España, pois gañamos o europeo Verdad? Pero, sin embargo, para chegar a ser deportistas de alto nivel Este é o porcentaxe de homes En investigación Soamente o 21% de postos de investigación na Unión Europea son mulleres Economía. O 27% das mulleres están en cargos directivos en empresas en o IBEX, solamente un 19,4% de mulleres en órganos de dirección. E logo o miraremos con máis detenimento na miña ponencia de 194 países no mundo, solamente 22 mulleres son presidentas. Quería comenzar así a inauguración deste... De desta xornada de muller e poder porque certamente os negacionistas da discriminación das mulleres, os negacionistas da eh, desigualdade que padecemos sempre ocultan os datos. De feito, de feito, cando un goberno non quere apostar pola igualdade, o primeiro que fai é rachar coa existencia das estadísticas. E, polo tanto, aí están os datos. Os datos son claros, son datos obxectivos E, polo tanto, eh, hai que amosalos para que quede claro a situación na que todavía estamos as mulleres. É certo que imos ocupando espacios de poder, é certo que loitamos moito, é certo que hai moitas mulleres agora referentes en moitos eidos, pero tamén non é menos certo que eses son os datos que ao longo desta mañán pois iremos analizando e estudiando, porque é fundamental que teñamos datos, que teñamos coñecemento para poder amosar a realidade e cando se amosa a realidade, Eso, sin dúbida, va a obrigar a que se tomen decisiones para modificaála. Eu quiero dar moitísimas gracias y con este remato, a todas as ponentes, mulleres referenciadas, referentes, mulleres que ocupan espacios de poder, mulleres que traballan por todas nós, polo tanto, que traballan por unha sociedade mellor e por un mundo mellor, porque somos o 52% da poboación e traballar, porque as mulleres ocupemos todos os espacios, que teñamos a metade de todo, que é o que nos corresponde. Somos tan xenerosas que non pedimos o 52%, que é o que somos, pedimos o 50%. Sempre digo isto como en tono de, de risa, pero o certo é que estas mulleres que hoxe se van a estar aquí e que son como digo, mulleres moi referenciadas, mulleres moi potentes, mulleres poderosas, mulleres empoderadas, mulleres que levan toda a vida traballando porque as mulleres ocupemos o noso espacio son os mellores exemplos que lle podemos mostrar a unha sociedade que ten que, ten que cambiar. Así que eu quero darlle moitísimas gracias a Laura Freixas, quero darlle as gracias a Berta Fernández Rosón, a Altamira Gonzalo, a Montserrat Bois, por certo, lle estou agradecidísima porque en Wikipedia non tiña foto e ela me dixo, pero como é posible? que non teñas foto en Wikipedia, pónteme aí. E me quitou unha foto e agora teño foto en Wikipedia. É eh, unha muller que sabe moi ben non cales son os hitos polos que hai que traballar para que teñamos presencia e, visibilidade. Quero agradecer tamén a Desiree Vila que estará con nós e que é unha rapaza nova que ten tanto que, que decir e que tanto admiramos todas e todos é África González a todas elas que ademais serán presentadas e serán presentadas o seu extraordinario currículo e les quero agradecer moitísimo que se sumaran a esta causa da Escola de Igualdade María Viñals todas, a maioría coñecedes pero María Viñal será unha grande muller de finais do século XIX, principios do XX, dona de este castelo, de este espacio maravilloso que nos acolle, que falaba cinco idiomas, que era escritora, que era pintora, que era feminista, que era unha militante política que era unha muller comprometida co seu espacio, co seu tempo que tiña relacións con todas as mulleres do feminismo do principios de, do século XX que era unha muller da cultura que cambiou este castelo dunha fortaleza a un espacio para a cultura por aquí pasou Sorolla, por aquí pasou Ramón y Cajal por aquí pasaron eh, tantos homes e tantas mulleres potentísimas do mundo da investigación, do mundo da política do mundo da cultura ela era A Alma Mater, muller que non sabemos cal foi o final da súa vida, porque unha vez que está la, a guerra civil, pois ten que fusir, porque tiña compromiso político, era militante do Partido Socialista, ela é o seu segundo marido. Enrique Lluria, non sabemos cal foi o final da súa vida, pero o peor é que a historia a quiso asasinar porque a silenciou, porque fixo que desaparecera da historia unha muller tan potente. Nos a recuperamos, hai moitísimos libros, hai moitísimas investigadoras estudiando e publicando sobre María Viñals e por eso esta escola se chama María Viñals. Así que ponentes que hoxe nos acompañades, moitísimas gracias por sumarvos porque xa formades parte da familia da escola María Viñals. Moitísimas gracias e comenzamos. Gracias.